que, como vemos, teñen moitísimo talento. E o mellor recurso dunha sociedade é a ilusión, a motivación, a formación, a educación e o talento. E temos campañas para que todos nos concienciemos de que podemos facer algo máis, e é a campaña de Eu son cortalumes. Vos, cada un dos que aquí estades, reunides as condicións para ser cortalumes, polo tanto, facedevos cortalumes, decidide a sociedade, non queremos incendios, queremos outra Galicia, e hai que concienciar aos pequenos e vos o de su futuro, pero temos que concienciar aos nosos pais, aos nosos avós.